Coñecer en que sitio vas falar é moi importante. Se és profesor ou profesora, probablemente coñezas profundamente como son as aulas onde traballas. Pero pode pasar que che conviden a dar unha conferencia, facer un relatorio nun ciclo de conferencias onde ti non sabes en que lugar vas falar. Sería importante que perdeses tempo en saber como vai ser ese espazo de traballo. Como? Pois, a veces un simple correo electrónico pedindo unha descripción o máis profunda posible de como é ese espazo pode valer. Tamén pode valer que che faga unha grabación cun vídeo, cun teléfono móvil, que che faga ver a ti como é ese espazo. E por que é importante isto? Porque vai determinar como ti vas desenvolverte nese momento. Como vas deseñar esas diapositivas que con tanto cuidado deseñaches desde a casa ou desde o teu despacho. Porque a mellor non sabes que diapositivas con fondo moi escuro funcionan mal en determinadas condicións de luz. Estou falando desas salas onde entra a canón unha luz natural que impide ver as diapositivas con un fondo demasiado escuro. Nós, no Servicio de Normalización Lingüística, temos modelos para a Universidade de Santiago que funcionan moi ben, pero que son máis adecuados aqueles que teñen fondo branco, fondo claro, para calquera condición de luz. Se vas con aqueles que teñen fondo escuro, probablemente teñas problemas a hora de que se vexa algún texto ou que os contrastes non sexan os óptimos. Nós, na Universidade de Santiago, temos un servizo, no Servicio de Normalización Lingüística da Universidade de Santiago, temos un servizo de axuda para a defensa das teses en galego. Pois, todos os ensaios que facemos para a defensa da tese, dese doutorando ou desa doutoranda, facémonos no lugar onde se vai desenvolver o acto de defensa. Por algo é, para que a persoa domine o espazo totalmente.